Pois seguimos en QPC Directo con máis novas de interese. Susana, con que podemos sorprender os nosos espectadores? Pois hoxe imos sorprender e ben. Ti imaginarías de comprar un Facebook ou un Twitter nun mercado? Ok. Como cho conto, imos ata C, en plena Costa da Morte. Aí está o noso reporteiro Fran. Fran, contanos que é eso de mercar un Twitter ou un Facebook no mercado. Joder, macho, si se enteran que me liei que a presentadora do programa aquí serve un follón de moito nabo. Fran. Pero que pasada, macho. Toda a noite, placa. Fran! Que tal, amigos? Sí, estamos aquí nun mercado na Costa da Morte. Estivemos dando un vistazo e a verdade que atopamos un posto ben xeitoso. Aquí o tedes. Señor, aquí o que venden aquí neste posto? Ahora repaso, pois temos uns blogs que están saindo fantástico. E ademais levas un Facebook e un Twitter gratis. E que máis venden por aquí? Pois mira, temos unha consultoría TIC fabulosa e regalamos un Flickr coa consultoría. Non lo quitan das mans, cabaleiro. Vamos a aproveitar tamén para falar cunha clienta. Hola, señora, que está buscando? Hola, pois é un Facebook para a miña neta que cumpre anos e así aproveito para levarlle un. Xa le merquei unha semana pasada, salíme fantástico, a verdad é que me encantou. Temos a clientela contenta, cabaleiro, vostede que fai? Bueno, eu non sei que pasa aquí, se é a calidade das aguas ou a pureza do aire da Costa da Morte, pero que tanto o Facebook como o Twitter, bueno, calquer produto, marchan cañón, de primeira calidade, digo eu. Deduzco que xa levou vostede algo. Sí, por suposto, xa teño levado algo. Mira, fai tempo levei unha tenda electrónica, vai de maravilla, alegría tras alegría, todos os días crecendo. Bueno, eu por aí digo que nin peso, Isto non sale en televisión, non? Nada, non se preocupe. Non, é por aquelo da renta, non? De que estamos en plena campaña, non? Nada, non se preocupe. Amigos, pois xa o viron, a tecnoloxía chegou aquí, a Costa da Morte. Eu deixo a conexión porque vão a ver se atopo un buscador ben xeitosiño, por suposto, ben baratiño. Aproveito e levo dous. Aí están. Vou subir ao Twitter dos sonos de galinos. Subiu tamén ao Facebook, Mercedes.